Eu supoño que todo o mundo empecei a escribir máis ou menos alrededor dos 15 anos, non sei exactamente. Lembro que no colexio, porque había un ambiente favorable, xa que varios compañeiros pois tiñan algún xeito pois interese pola literatura, algúns deles tamén xa escribían. Eu intereseime por escribir sobre cine, o sea, foi a miña primeira tendencia. Gustábame a narrativa, lin naquela época pois moitas novelas de aventuras de Stevenson, etcétera, etcétera, non todos os que daquela máis ou menos eran estaban á nosa disposición e podíamos conseguir. Tamén lera moito, moito, moito conto, moito tebeo, como daquela dicíamos, que son que precederon os cómics de agora. E era moito máis fácil e ademais podíamos conseguilos con máis pois rapidez e a máis intercambiábamos, etcétera. Entón, realmente a lectura é a que empuxa de unha maneira a escribir, non? E entonces pois recordo que daquelas gripes dos anos, como foi a gripe asiática ou así que me pillou pola miña adolescencia, pois aquel encerro na casa, na cama, sen poder pois moverse, pois eran realmente os momentos de lectura intensa, non? Eran cando, pois, eu, por exemplo, lin o Quixote e outras obras así de envergadura, non? E entón ese ambiente e ese contacto e o meu interese polo cine, como xa dixen, pois foi o que me levou a escribir pois algunhas colaboracións nos xornais ou algunhas cousas para revistas escolares e estas cousas, e logo xa pois propúxeme escribir un guión. Tiven varios intentos, non me saía, e recordo que pois fixen moitas prácticas, etcétera, etcétera, conseguí un manual, que daquela non era fácil, conseguí un manual, despois de vino nun escaparate da Rúa do Vilar, e logo pois dinlle a tabarra a meu pai hasta que mo mercou. E naquel manual pois aprendín realmente os fundamentos da escrita do guión. Entón, pois, sí, empecé a escribir guións que non se levaron a cabo, pero que me animaron a continuar. E logo xa pois me entrei nos círculos teatrais e foi cando xa escribín teatro, narrativa e todo eso, non? Pero a miña primeira como digo, o meu primeiro amor, o meu primeiro interese foi escribir para o cine.